E ti? De quen ves sendo? Pareces un obxecto, un agasallo ben preciado, do que só goza un, segundo o seu reparo. As soas na intimidade, na escuridade, que pola súa incapacidade non te quere na túa liberdade, só na súa realidade. As túas ilusións, preferencias, experimentacións non son aceptadas, non teñen cabida nos seus números e ecuacións. A túa mente, fantasía, descarrilada tolería a bruxería, pola indiferencia dunha mente ríxida, non o aceptaría, non é da súa cortesía. Algo ríxido preestablecido, milimétricamente planificado, sen apelido, sen ser nomeado, medo atroz a expresalo. En plena penumbra, coloca unha boneca na marquesa, a cal moldea, segundo tercia, a súa cabeza. Na exclusividade, celosamente, posúete ata a túa eternidade.